Xa está en marcha o Obradoiro de Hostalería de Boiro, no que participan 15 mozos menores de 30 anos. A iniciativa, financiada pola Xunta de Galicia con 140.000 euros no marco dos programas de garantía xuvenil, conta cunha achega municipal de 12.000 euros. Este obradoiro de garantía xuvenil dirixido aos mozos e ás mozas menores de 30 anos. Estamos falando dun investimento de 5,4 millóns de euros na provincia da Coruña, na que van a participar un total de 440 alumnos en toda a provincia e no que coparticipan directamente coa Xunta de Galicia 59 concellos da provincia, entre eles o Concello de Boiro. Nesta primeira xornada, os alumnos coñeceron as instalacións do Centro de Formación de Hostalería no Viveiro de Empresas de Espiñeira, nas que ao longo dos próximos meses recibirán formación dende a elaboración en cociña ata o servizo en sala. Colaborarán ademais en diversas iniciativas municipais nas que terán ocasión de poñer a proba os coñecementos adquiridos. Os van a valorar os profesores, pero tamén os vai a valorar a sociedade, non? Vai haber menús sociais, vai haber almorzos saudables, menús sociais para aqueles menús para levar a persoas maiores que teñen unha serie de condicións características á alimentación, para persoas necesitadas. Aí tedes un traballo bonito de implicarvos con aquelas persoas e familias que teñen necesidades e non poden chegar a final de mes, esas familias que teñen rapaces, que é moi importante, e xóvenes como a vos, facerlle chegar estes menús, e almorzos saudables, porque é importantísimo formar a xente en hábitos saludables. Unha vez rematadas as 960 horas de formación, os alumnos recibirán un certificado de profesionalidade que lles capacitará para acceder a un posto de traballo nun sector con alta demanda de profesionais cualificados.